O libro que vos vou ensinar titúlase O Principiño, o cal o seu autor é Antoine de Saint-Exupéry. Érase unha vez un neno o cal, en mes de ver un sombreiro, vía a un elefante dentro dunha serpiente. Ese neno fíxose maior e convertiuse en aviador. Fixo moitos viaxes, e nun dese viaxe, o cal era o Sáhara, aterrizou. Alí viu un principiño, moi simpático, o cal tiña unha cousa moi valiosa. Esa era unha flor. No mundo no que vivía o principiño, había unha planta invasora. A cal ocupaba a maior parte do espacio. O principiño estaba canso desa situación, así que decidiu ir a outros mundos. Antoine de Saint-Exupéry, autor do Principiño, naceu en Lyon, Francia, en 1900, e morriu na isla de Réunion, Francia tamén, en 1944. Foi aviador e escritor. Parte da súa experiencia como piloto serviulle de inspiración para escribir O Principiño. Antoine quedou huérfano de pai á edad dos 4 anos e criouse no entorno femenino da familia. Entrando ao tema dos persoaxes, a parte do Principiño e o aviador, tamén había a apreciada Rosa do Principiño. O meu persoaxe favorito, sin duda, foi o Principiño, xa que é o protagonista. Este libro gustoume e pareciume orixinal, pero algo difícil de ler.